É un soño feito realidade. Pilar abriu unha ecotenda en Burela tras participar no cuarto campus para emprendedores organizado pola Deputación. Depois de moitísimos meses pensando na idea de que quería facer algo en ecolóxico, porque é unha cousa que sempre me gustou, e vin que había o curso este da Deputación de emprendedores e dixe, bueno, pois é a miña oportunidade. A experiencia foi moi positiva e despois dese curso decidín que sí, que pa diante. No seu negocio aposta pola produción hortícola da zona e alimentación ecolóxica, malia que non é o único negocio deste tipo, si ven a cubrir un oco en Burela. Más que un proxecto é unha filosofía de vida, penso. Y es un futuro que está imparable. Al final, yo creo que todos los comercios tendrán que darse cuenta de que esto es la única manera de seguir alimentándonos. Os produtores que visitou durante o período de formación son agora os seus proveedores. Milulloa, son infusións, especias, todo isto de Milulloa. O presidente da Deputación, xunto ao alcalde de Burela e a deputada de Promoción Económica, quixeron arroupar a nova empresaria no día da inauguración. La dieta tiene que ser cereales integrales, proteínas vegetales y verduras. Y todo ecológico. Un asesoramiento á xente mediante o campus de emprendemento que organiza a Diputación de Lugo, pois ves que tamén saca resultados como a inauguración desta tienda. Hai xente que necesita asesoramiento para poñer en marcha a súa idea, e desde a Diputación que se intenta é pois axudarlles a levar a cabo esa idea, non? Porque é unha forma de mellorar e dinamizar a economía dos contornos do rural, non? Durante o campus que rematou no mes de marzo, a emprendedora Mariña compartiu formación e asesoramento empresarial con outras 80 persoas.